A comenzos do ano 2020 irrumpeu nas nosas vidas a pandemia da Covid-19, o que nos cambiou as rutinas, a forma de relacionarnos e supuxo un reto para o sistema sanitario. Agora, cando estamos a finalizar o ano, ábrese a esperanza de poder dispoñer dunha vacina que diminúa a morbimortalidade asociada ao virus SARS-CoV-2. A aprobación desta vacina e das que virán despois son un exemplo de investigación colaborativa, de asuntar esforzos por parte da comunidade científica e as axencias reguladoras. Pero tamén esta campaña vacinal require dun esforzo logístico importante, así como dunha formación específica para os profesionais que están implicados na súa administración e seguimento. É por este motivo que dentro do Plan Galego para a Vacinación da Covid-19 designouse un capítulo especial a xestión do coñecemento. Neste primeiro bloque formativo, apoiándonos en profesionais expertos, ponse o foco nos conceptos claves para comprender mellor esta campaña de vacinación. Así, abórdanse as características da vacina, a súa administración e os efectos adversos da mesma. Tamén se dá a relevancia que lle corresponde á organización e logística da campaña de vacinación e o papel do 061 na mesma. Esta webinar irase completando con reunións bilaterais cos equipos de vacinación, con pílulas formativas e concursos en liña. Non quisese terminar esta intervención sen agradecer sinceramente a todos os profesionais da sanidade galega o seu traballo e implicación nesta pandemia. Esperamos e desexamos que esta campaña de vacinación sexa un éxito. Estamos todos a traballar para que así sexa. Estamos todos a traballar para que esta pandemia sexa historia.